o franquismo non inventa unha política de lingüicidio propia, de exterminio dunha lingua propia. O franquismo que fai é aplicar militarmente e desde a coerción unha política que ten unhas raíces moito máis profundas. Sabemos do regulamento que houve en Pontevedra no ano 1796 explicando como había que perseguir os nenos que falasen en galego, mas o que é curioso é libros e revistas que serían inimaginábeis queimar se estivese en castelán, como por exemplo a revista Nós. Hai multas do goberno civil por hablar al público en gallego. No caso de Real Academia Galega, perdeu 16 membros inmediatamente, varios asasinados, outros exilados. O Seminario de Estudos Galegos, un terzo dos seus membros foron ou asasinados ou exilados xa nos primeiros anos do franquismo, e o Seminario de Estudos Galegos foi enterrado. Danlle 48 horas a un taxista en Rianxo para escribir Rianxo na porta do taxi. O desterro do profesorado, que era un castigo específico para territorios onde se falaba galego, catalán e vasco. Iso non acontecía nos outros mestres e mestras do Estado. Cada vez que falamos, defendemos o galego, é como se parásemos os falanxistas que na Rúa do Orsán lle dan unha malleira a Ramón Vilar Ponte. Cada vez que falamos e defendemos o galego, é tamén como se paramos a regra que lle bater nas mans de miña nai. É importantísimo que continuemos nesta batalla.